Benvidas a un novo programa de GZ Música TV. Hoxe, dende o norte, temos un día solleiro para disfrutar de toda a música do país. Dentro sumario. Falou Leti e falou ben. Emocionámonos na xira despedida de Son da Rúa. Vivimos a fin do mundo cos Familia Camaño. E traemos o novo dos Ska Rivals. Comezamos! O pasado ano, a banda Son da Rúa anunciaban a súa xira de despedida. O noso compañeiro Daniel achegouse ata Sala Rebullón para asistir a un deses concertos da súa xira. Quedades con eles. Son da Rúa, Son da Rúa, ya, ya. Como es Rebullón. O malo xa pasou, a vida continúa. Imos a subir e subiremos hacia a lúa. Dime que chego Son da Rúa, sempre liberando mentes para que fiquen núas. Pilla deste flow, esquece problemas. Esta noite imos trotar rimado cada tema. Xa se organizou, a festa vai crema. Que non decaiga. A cousa xa está quente. Chegamos cedo polo garito de sempre. Hoxe bo ambiente. Ponme café, pero que leva unha mente. Xo, metelle o dente, Son da Rúa está presente. Deixa que cante libremente. Bailable, rollito residente. Un hardcore, marcial e narcopresidente. O DJ pincha temazos. Están prohibidos os superventas. Imos a fojar despacito. A cadena dial en los 40. A miña peñita que del lume. A radio fórmulas de merda. Crea e consume, mas non falamos nesa xerga. Ola, que tal? Estamos aquí co Alex, co Hugo e máis co Iván, Son da Rúa, que van estar hoxe na Sala Rebullón, aquí en Tameigamos, dentro da xira despedida desta banda que leva, pois, tampouco moito, leva 6-7 anos, non? Pois, polos escenarios do país. E a pregunta, claro, primeiro obligada, vamos ir ao Alex, que é o das difíciles. Por que parades? Por que Son da Rúa decide parar? É definitivo? É un atalogo solo? Como é? A ver, se é definitivo, poño un pouco o exemplo de como cando deixas cunha rapaza ou así e ti deixalo, despois se o día de mañán pois volvedes nunca digas nunca, eso nunca se saberá, pero en teoría é un parón definitivo. Despois, como nos levamos ben e todo, pues, nunca se sabe, pero nós non paramos con a intención de volver en un tempo. O sea. Despois, por que deixamos? Pois son moitos factores, nos pillou a pandemia xusto sacando o disco, non podemos presentalo ben. Despois estamos estudando, ahora estamos os tres traballando, xornada completa, tal, pois é un pouco máis complicado. Despois empecé a frustrarme un pouco a hora de escribir, me costaba escribir, como que non sei, empezaron a non sair as cousas e tal. E antes de parar, en plan, estando a malas entre nós e sin sacar temas por sacar e tal, decidimos sacar estando ben aínda e non sei, tomarnos un tempo ou non sei, a ver que pasa. Bueno, entón a ver si solo é un atalogo, non? Hai concertos en o Rebullón, houve concertos noutras salas, inda queda Boiro, inda queda a Candeloria. Acabase na Capitol en abril, non? Como, bueno, que tal, para empezar, que tal vos está sendo esta xira de despedida? Como vos está, bueno, a xente tratando, está vendo resposta, xente nos concertos? Sí, no, pois a verdade que moi contentos. De momento todo o que temos feito por aquí por Galiza, moi guai, en salas así máis pequeniñas, outras máis grandes como hoxe, pero sempre moi boa aceptación da peña, moito feedback coa xente. E sí, bueno, quedan aí datas que ainda quedan máis por sacar. Imos estar na Coruña aínda tamén a finais de febreiro, imos estar en Boiro, imos estar en Ourense, que vai sair ahora en breve esa data. E imos ir a Bilbao tamén, que está por sacar iso. Temos a Candeloria, o sea, ainda quedan datas ademais da última para poder vernos. Para poder vernos, así que nada, a xente que non poida ir ao último, que xa non quedan entradas, pois ainda vai ter opcións aí para poder vernos. Pero de momento moi ben, a verdad, contentos. Pero seguiremos dejándolles que nesta talla en a fala. Música sempre rebelde, a terra que xa non se cala. Levando a voz un pouco por toda Galiza, erguendo o puño sempre. Cando cantamos a xente xa moviliza, erguendo o puño sempre. Iván, nese último concerto ali en Compostela vai haber hai algo especial que se poida contar xa,
como vai ser diferente o resto do concertos ou vai ser igual? Pero nos contádenos iso, non? Vai haber algo máis, si non? Sí, a ver, exactamente igual non vai ser un concerto moi especial e algunha sorpresiña teremos preparada para entón, algún compañeiro que virase pois, a actuar con nós, pero de momento pois, ainda non o temos completamente cerrado todo o que imos facer, así que queda aí un pouco no aire. Nada sí, haberá colaboración, si haberá cousas especiais, haberá temas que mellor non facemos normalmente, haberá, bueno, cousiñas que iremos facendo e iso, ainda temos que pechar porque somos así de facer as cousas un pouco a última hora, entón, cando tiñamos todo claro, iremos mellor anunciando algunhas pílulas do que vai ser o último bolo. Unha cultura moitos anos perseguida busca con os mismos novos que lle devolvan a vida. A música unha ferramenta para darlle saída a un sentimento que dentro xa ves non ten cabida. Quemamos montes, secan as fontes, queren as túas moedas como carote. Cágate ben a cabeza, cando le repriman cada vez máis forte. Só somos do norte, o tendo 55 para vos. Dicen que a xustiza é lenta, pero se interesa pode ser veloz. Hoxe danzamos na calor, errendo xuntas unha voz. Chop, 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 unha cultura propia e libre. Somos na bella unha lala, no paco un pan, no vale un rap. Cultura crítica, amor, todo. Para rematar, bueno, e por deixar un pouco a mellor esa fiestra aberta, non, a ver se hai unha volta, unha pregunta, non, cando alguén ten unha banda, non, está vai para Alex tamén, que sempre che queda, pois, un mellor unha espiña calabrada, hai algo que non fixeche, que vos parece? Bueno, un pouco para todos, non, empezando por Alex, que che gustaría ter feito con Son da Rúa, non, ter tocado en algún sitio, ter chegado, non sei, a facer unha colabo, non sei, algo que dis, merda, isto non nos deu, ou non puidemos, ou... A ver, haber saído máis fora do país, haber ido a Cataluña, máis a Madrid, Euskadi un pouco, que iso, xusto cando estábamos para lanzarnos, en plan que xa tiñamos algunha fecha así media palabrada, ese ano que íamos a tope sacando disco e tal, 2020, pois non foi un bo ano, e despois, bueno, pois arrancamos un pouco máis a rastras e tal, xa foi máis difícil, e iso, igual haber rodado un pouco máis por fora, cando non traballábamos tamén, que era moito máis fácil e tal, iso quizás é o único que me queda. Colabos, pois sempre hai algunha cousa que falaches con alguén de facer, de tal, e que ao final nunca se fixo, pero bueno, cousas que pasan. Non sei se vos, Hugo, Iván, tedes aí tamén hai algo clavado aí. Eu creo que un pouquiño iso, sair un pouquiño máis do que saímos, que ao final nos freamos aí co tema da pandemia. Logo tamén tocar para moitos concellos e moita peña que nos llama ahora, cando quedan 3 meses e non temos xa datas e tal, e ahora, ai, sí, mira, Son da Rúa, 14 de abril. Eu, non, mira, que ahora xa non temos datas. Entón, tamén parece que cando tal, ahora veñen as presas a moita peña que nunca nos fixo caso. Entón, un pouquiño tamén iso, que ao mellor ese apoio que tuvemos de certos concellos que ahora nos están chamando, ou de certas institucións, ou de certas movidas, ou de certos canales de televisión públicos gallegos que ahora se interesan en nós, pois tamén a espiña de que podía haber sido un pouquiño máis noutro momento, pero bueno, como sea, estuvo ben, a verdad que vivimos cousas que nunca nos imaginamos que podemos vivir, así que para diante. Eu tamén diría pouco máis o mesmo, non? É a mellor sair a tocar en algún sitios, alguna colabo, home, sempre hai algunhas ideas que se me pasaron pola cabeza de poder facer para algúns temas ou tal, que, bueno, pois como sempre, hai cousas que sempre quedan aí no tinteiro que gustaríache facer e ao final non remataches de leválo a cabo, de propolo, por exemplo... Tocar en Cuba. Eu sempre dixen que tiñamos que tocar en Cuba, entón, bueno, si volvemos será a primeira fecha. Bueno, eu dicíalo máis, sí, tamén, ou por incluso meter máis cousas en directo do Turntables, incluso máis inda dentro do bolo e tal, que sempre tuve en mente de mirar o mellor de grupos americanos, dale, algunhas historias. Este quere máis protagonismo. Home, por eso... É que se non entramos... Claro, para que non me entro solo, joder. Pero sí, ata aí. Sí. Bueno, pois, máis nada, sabedes que quinta que o deixan hai moi bo rollo entre eles. Bueno, agardamos por volvernos ver en Cuba, quizáis na volta de Son da Rúa. Mentre estando, pois aquí en Tameiga Mos, a Boriño. Chau! Javier Micalo na producción. Rebullón, máis lume. Como vai? Dime que pasa, Miri vai, que Son da Rúa está na casa. Galicia
mundo tóxico ainda máis. Vexos e monóxidos saindo das centrais. O noso planeta costa baixo vai. E como o sistema incompatible real life. Contaminación tamén na televisión. Intoxican nosas mentes, minten sempre a poboación. Corrupción, tendo xuizo a todo Borbón. Falacia de democracia, presos nunha votación. Pero sigue firme a miña psique, loitando sempre non nos van parar, así que repriman o que queiran. Estaremos cas meigas ardendo nas fogueiras, pero non podrán queimar a todos nós. E se ves algo injusto, alza sempre a túa voz. Cada vez máis xente non va a votar Vox, e grazas das desmaios por facer de un altavoz. Outra organización criminal, guerras polo poder territorial, arrasando medio mundo en nome da paz mundial. Rouban mineral, gaño capital, entran na tele se falan de que Venezuela sigue todo mal. Esperanza ver xente combativa loitando por ter un futuro que é posible. Somos combustibles, semente de vencer. Combate, non imos deixar de que nos maltraten. Da resignación pasamos a ataque. Se contra o fascismo non hai debate. Que non meterán o combate. Porque esta vida é un eterno combate. Perseguindo a luita que nos rescate. Sangre de revolta, corazón que late. E non o poden censurar. Non creo que haxa ceo nin inferno. Non creo na prensa, xa non creo no goberno. Non creo ter rei nin que nada sexa eterno. Creo no que vexo e vexo un mundo enfermo. Vexo desidia, pouco nos alivia. Manipulación cada día nos más lidia. Presos cataláns, outros que se exilian. Golpe de estado foi o que te toca en Bolivia. Falan de terrorismo sen saber que terrorismo son os prezos dun aluguer. O franquismo sei que a volta a renacer. Terrorismo nega violencia contra a muller. E pensan que nos vencerán, pero non saben da nosa forza. Imos por eles, irmán, por cada vida que se destroza. Cando todo falla, perra, perdemos batallas, pero seguimos en guerra. Rap con reggae, soa brutal, música necesidade vital. Paz mental, que todo mellora. Bota para volarse mal, felicidade non é material. Non quero luxo, todo normal. Un par de birras e tal, vou evadirme nese festival contigo. Non busques razón, non busques motivo. Só quero avanzar e sentirme vivo. Porque nos quixo deprimidos. Sorrindo tamén ensinamos dentes o inimigo. Pom, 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 pom. Outro tema del son da rúa, combativo e vacilón. E parece imposible, mas subimos lo listón. E sempre pola esquerda como late o corazón materno. Con poder interno, se non nos coñeces xa tardas en vir a vernos. Con Manao guardando cartas no caderno. Imos todas xuntas para loitar en o eterno. Combate, non imos deixar de que nos maltraten. Da resignación pasamos ao ataque. Se contra o fascismo non hai debate. Que non meterán o combate. Porque esta vida é un eterno combate. Perseguindo a luita que nos rescate. Sangre de revolta, corazón que late. Que non o poden censurar. Pois nada, xentiña, continuamos. Agora vamos con unha das familias máis roqueiras do país. Familia Camaño atópase presentando o seu novo disco. O mundo está derrotado. Imos ver que nos contaron no seu concerto na Sala Mardi Gras da Coruña. Chegaba onda a ti, deixabas-me passar.
Ola, que tal? Somos Familia Camaño, estamos aquí para tocar hoxe na Mardi Gras, na Coruña. Quen somos, Lano? Somos o Grupo Camaño. O Grupo Camaño, non? Familia Camaño, Familia Camaño. Somos Familia Camaño, confirmado, Falta Antonio, Oye, falta Antonio que marchou porque quedabas a dormir hoxe na de Mario e non sei que iban facer ali. Pois o último disco gravámoslo en Madrid, nel Molar, que é unha pequena vila que está cerquiña de Madrid, con Carlos Hernández. E a verdade que para nós foi un cambio, sinceramente, desde onde viñamos, que estábamos máis afeitos a facer cosas analóxicas, fomos ali e fixemos, pois, viñamos ao século XX, pasamos do 19 ao 20, e nada, para nós pois, significou un salto adiante, que era un canto tamén a composicións e a todo. E nada, estamos moi contentos polo resultado final e a xente parece que quedou moi contenta por como quedou. A resposta está sendo, creo que, inmellorable. Neste disco hai moitas cousas novas. Neste disco, sobre todo, eu creo que o que cambiou xa é como a propia idea xeral, non? Que parece que hai como unha idea vinculando todas as cancións, parece, non sei se é certo ou non, pero tamén cambiou a propia produción, a produción musical, como dicía o meu compañeiro Lano, non? Pasamos de analóxicos perdidos a xa os máis modernos de Sigüeiro. Que máis cambiou? Bueno, cambiou eu creo que tamén un pouco a intención a hora de promocionalo, non? Démonos cuenta pois que había un, sabes, pois un invento que non estábamos tendo en conta agora que se chamaba internet e dixemos, vamos a utilizar ese invento, entonces, bueno, pois fixemos varios videoclips, démoslle así algo de caña e tal, e a verdade que a reacción foi moi guai. Co novo vestuario, pois nada, é proseguir un pouco ca tradición sempre de ofrecer algo máis que solo salir a un escenario a tocar e nada máis. Eu creo que os traxes é algo moi importante para a familia Camaño, forma parte do espectáculo e creo que ir ben vestidos e ben arregladiños nun concerto en directo pois sempre axuda tamén ao espectáculo visual. Traxes vellos, pois eu os meus, pois teria que mirar, a verdade, porque igual os ratos puderon fixar un traballo importante por aí. Pero non, que vai, broma, están aí guardadiños e eu creo que o proxecto que temos todos é facelo un museo Camaño. Un museo do traxe Camaño cando deixemos de tocar. A presentación do disco na Capitol, a verdade que foi moi boa, sobre todo por dos aspectos. Un tanto a resposta da xente, porque enchimos, ou podemos estar cerca de encher a Capitol, ahora mesmo non teño os datos aquí, non os teño, pero había moitísima xente, e tamén polas colaboracións que tivemos, que sinceramente non é fácil mobilizar a xente, xente dese inxente talento musical que ali veu. Quedaron bastante ben as colaboracións que fixemos, e a verdade que foi unha festa como das poucas que fixemos. Estamos moi contentos, a verdade que nos superamos cada ano. A verdade é que nos demos conta que cando se sacan sinxelos, se non van acompañados pois dun videoclip ou de un soporte audiovisual, poden quedar un pouco desapercibidos. Ben é certo que agora todo o mundo está estreando en sinxelos, sacan un lotazo deles, igual ás veces pois acaban facendo un LP ou non e tal. Nós unha vez que tiñamos grabado a historia decidimos tamén pois ilo quitando aos poucos e coidar ese aspecto. A colaboración con Xaime pois xurdiu basicamente porque ele é un auténtico crack, non? Xa nos fixera un ou dous videoclips, agora mesmo non me acordo, pero quedaran moi ben, non? E bueno, aparte que compangueamos moi ben.
Entonces, bueno, o primeiro que estreamos foi Xuntos, que fixo aí unha maravilla del audiovisual, que ainda lle preguntei o outro día, joder, tío, como é que non ganamos o mestre Mateo? Olvidouse de apuntalo. Sí. Bueno, despois quitamos Máquina Virtual, quitamos Samurai, quitamos o Mundo está derrotado. Son todos, pois, como diría eu, eso é cultura burguesa, alta cultura burguesa. Iso é para ver fumando en pipa e con subtítulos. Hoxe tes traballo, deixa iso é malo e que ollo te astes. Podemos ir no meu carro e riste os CDs. Menos mal que teño aquí o pesado. E a música cambiou de ton. Un extraño pasa aquí. Esas cores non son moi aló. Penso que se debe a ti. Non é unha canción de amor, é unha máquina virtual. Simulación dese perfecto e do igual. Non é unha canción de amor, é unha máquina virtual. Simulación dese perfecto e do igual. Quedan moitas cousas por facer, pero un dos grandes fitos de Familia Camaño eu creo que foi a versión que fixemos de Juan Pardo, dos Xuntos, non? Sobre todo esa segunda vida que colleu co videoclip de Xaime Miranda, pois no que convertimos no himno da nosa República Socialista de Sigüeiro. Bueno, aproveito para dar as grazas especialmente a Perico Balado e sobre todo a Unión Soviética de Sigüeiro, a Unión Soviética Futsal de Sigüeiro. Efectivamente, cobrou unha segunda vida, non? Con ese vídeo, e despois ainda cobrou unha terceira cando fomos ao lugar a tocar con Pili Pampín esta canción, que foi unha auténtica fantasía, e quedamos todos deslumbrados ca profesionalidade de Pili. Pero aínda así, eu creo que aínda nos quedan cousas por facer, home. Eu creo que aínda podemos, non sei, facer moitos discos bonitos, ou se non collemos e tiramos de versións e pa diante. Pois mira, vamos pasar aquí, que aparte temos aquí no móvil aquí unha serie que estou de flipar, espera un momento, mira. O sábado 25 de febreiro imos a tocar xunto con Cea Mais, un grupo buenísimo de Euskadi, imos tocar na Pousada das Ánimas en Boiro, que tamén son unha xente estupenda. Despois xa en marzo, como vedes van semana sí, semana non, para recuperar. En marzo, o sábado 11 de marzo, tocamos na Fábrica de Chocolate en Vigo, que tamén son xente moi guai e que vai estar moi ben. E despois, atención, o sábado 25 de marzo imos tocar en Bruselas, nun festival que se chama Emigración, e que, bueno, veñen un lote de bandas aí que son todos amigos que, bueno, seguro que non se abre unha cerveza ese día. Bueno, despois así xa en abril, pois, mira, que temos por aquí? Mira, máis pa diante imos ir a tocar a Euskadi, a Sala Jimmy Jazz, tamén con estes colegas de Cea Mais. Imos ir tocar a Girona, a un festival que se chama Playa Daro, que ese está moi ben, ese é de rockeros, pero está moi ben tamén. Que máis temos? Temos máis cousas, Joder, temos un lotazo de cousas. Non lles digo todas. Bueno, eso tal. Despois estamos en Wembley, Wimbledon, en Royal Albert Hall, en Tordolla, estamos en un lotazo de sitios. Canto avanzou, que vivo a León, en 82 non estou
os teus curmans non saben nada, non teñen razón, porque o teu pai e a túa nai non teñen razón. Foi amor, neses meses eu sei que era amor, instituto aprendese ben, e fumar do fascismo é louco que non hai ninguén. E nas aulas, esas aulas que deu Don Ramón, que atendías ás veces ou non, esas aulas caladas sentías bruar o león, e tanto avanzou que no 82 nos trouxo a luz. E como empezou, que dis que firmou, será como un pai para todos nós. Porque os teus curmans non saben nada, non teñen razón, non a teñen. Porque o teu pai e a túa nai non teñen razón. E darre o día que Fraga finou, hoxe sei que iso non está ben. Pero cantei e bailei un montón. Ding dong, León, ding dong, morreu. Ding dong, morreu León, o León morreu. Todas! Ding dong, morreu León, o León, ding dong, morreu. Ding dong, morreu León, o León morreu. Mais forte! Ding dong, morreu León, o León, ding dong, morreu. Ding dong, morreu León, o León morreu. Última! Ding dong, morreu León, o León, ding dong, morreu. Ding dong, morreu León, o León morreu. E para rematar, vamos deixarvos con un petisquiño da banda des Carnivals que veñen de a presentar o seu novo disco, Latexos. Este tamén é o nome do videoclip que ides ver a continuación. Nel colabora García Ensí. Disfrutádeo. Medran os novos camiños da cultura que non se manipula, pois é libre como a escuma do Atlántico. Es Carnivals e García Ensí, somos pura vida, e se non nos crees, escoita, escoita. Como é? Que as ondas do son nos leven, somos os fillos da rúa, ata que o día comece, hoxe vos seremos unha, que a hermandade nos embriague.
facemos festa, ven a policía, rebeldía con alegría. Cando se xuntan Escarnivals e García. Escoito que che digo, non somos mercancía, somos arte festa, por iso se protesta. Temos dignidade, seguimos sendo humanos, por moito que digo for económico de Davos.